Dende as súas orixes, o home mira ao ceo tratando de desvelar os seus segredos. O tempo atmosférico determina a nosa mantenza, organiza a nosa vida diaria e, en ocasións, pon en perigo as nosas vidas e bens. A predicción meteorolóxica é un dos grandes retos da humanidade e a sociedade demanda cada día máis respostas e servizos. En España, a meteoroloxía oficial ten século e medio de historia. O antigo Instituto Nacional deu paso en 2008 á nova Axencia Estatal de Meteoroloxía, un paso adiante para enfrontar os retos do tempo no século XXI. A Axencia Estatal de Meteoroloxía presta multitude de servizos que contribúen ao benestar social e ao desenvolvemento sostible da nosa sociedade. As predicións do tempo xa acadan 10 días de antelación para calquera localidade de España. E complétanse con outros datos de interese social, como o estado das praias ou os índices de radiación ultravioleta. A Axencia leva a cabo unha vixilancia global da calidade do aire. Mide a contaminación atmosférica, colabora coas autoridades sanitarias no control do pole e advirte da incidencia de po sahariano que penetra dende África. A función básica de calquera servizo meteorolóxico é alertar á poboación dos fenómenos máis adversos, o que ten evitado moitas perdas humanas e materiais nos últimos decenios. A través do seu servizo Meteoalerta, a Axencia transmite avisos directos á poboación sobre diferentes riscos atmosféricos. E o seu estreito contacto cos servizos de protección civil permite mobilizar os medios de prevención necesarios. O Grupo de Meteoroloxía Tropical da Axencia detecta e segue o desenvolvemento de tormentas tropicais, como a que afectou a Canarias en 2006. A axuda prestada á navegación aérea é fundamental dende as orixes da aviación. A Axencia conta con 32 oficinas meteorolóxicas en aeroportos de todo o país. Antes de despegar, los pilotos debemos conocer las condiciones meteorológicas de los aeropuertos de origen, destino y alternativos, así como de la ruta de vuelo. El apoyo de la agencia es fundamental para garantizar tanto la seguridad como la eficacia del tráfico aéreo. En justa compensación, muchos aviones recogen datos meteorológicos en vuelo que después envían a la agencia para que ésta pueda afinar sus predicciones. Préstase tamén un apoio básico ás actividades militares. Existen 25 oficinas meteorolóxicas de defensa, situadas en instalacións dos 3 exércitos. Proporcionan datos especializados, tanto para actividades de voo e marítimas, como de planificación estratégica. O Servizo de Predicción Marítima é outra das prioridades da Axencia. Cada ano emítense 5.000 boletíns para zonas costeiras e 1.500 para alta mar. Un servizo que mellora a seguridade da navegación e orienta as capturas pesqueiras. A información meteorolóxica tamén é básica para planificar os cultivos agrícolas, xestionar os recursos hídricos e prever as necesidades enerxéticas. Mantener el equilibrio dinámico entre consumo y generación de energía eléctrica resulta un requisito fundamental para asegurar el funcionamiento seguro del sistema. De ahí se comprende la importancia de disponer de previsiones de consumo de energía eléctrica tan precisas como sea posible, a lo que contribuye de manera decisiva disponer de un conjunto de previsiones de variables meteorológicas tan buenas como sea posible a su vez. Se os meteorólogos predín o tempo inmediato, os climatólogos estudan os datos acumulados ao longo de decenios, para entender o clima e advertirnos das súas inquietantes variacións. Estudar as variedades climáticas españolas é outra das funcións básicas da Axencia Estatal de Meteoroloxía.
Calquera estudo climático parte dos datos de observación da atmósfera. Por iso a Axencia xestiona o Banco Nacional de Datos Climatolóxicos, un verdadeiro tesouro do clima con máis de 1.300 millóns de entradas, algunhas das cales se remontan a 1784. Hoxe todo o arquivo está informatizado e cada día se actualiza con 200.000 novos datos. Esta base documental permite elaborar todo tipo de informes e estudos climatolóxicos. Grazas a eles poden planificar a súa actividade en sectores económicos tan dispares como a agricultura, a construción ou os seguros. O equipo humano da Axencia está composto por máis de 1.400 persoas de alta cualificación técnica e científica. Repártense entre a sede central de Madrid e 17 delegacións territoriais que atenden as singularidades meteorolóxicas de todo o país. Pero o clima non entende de fronteiras. O elevado custe das tecnoloxías de observación estimulou unha rede cooperativa internacional, inédita noutros ámbitos. A Axencia representa a España na Organización Meteorolóxica Mundial e é un dos principais contribuintes dos organismos meteorolóxicos europeos. Iso nos mantén na vanguarda tecnolóxica, compartindo o uso de satélites e mellorando as predicións a medio prazo. Por outra banda, a Axencia ten en marcha numerosos programas de cooperación internacional. Colabora cos servizos meteorolóxicos iberoamericanos, sobre todo no campo da formación e na mellora de predición de fenómenos adversos. Na África noroccidental contribúe á mellora das actividades agrícolas e pesqueiras, optimizando o uso da información meteorolóxica e climatolóxica. O Centro de Investigación Atmosférica de Izaña, instalado en Tenerife dende 1916, está integrado nunha rede mundial de observación da atmósfera. Dispón das últimas tecnoloxías, que lle permiten obter importantes observacións do ozono, contaminación de fondo da atmósfera e intrusións de pó. A rede de observación que a Axencia ten por toda España inclúe máis de 300 observatorios e estacións automáticas, 8 estacións de radiosondeo e 15 radares meteorolóxicos. Todo isto permite realizar cada ano máis de 74.000 predicións xerais e 8.000 produtos para requirimentos específicos de todo tipo de usuarios. Durante la Semana Santa sevillana colocamos en nuestras calles un importante patrimonio artístico. Para nosotros, por tanto, es muy importante conocer en cada momento la predicción meteorológica. Y es la Agencia Estatal de Meteorología que es la que nos pone a nuestra disposición todos los medios técnicos y personales para, de alguna forma, determinar en cada caso si procede o no la salida profesional. Satisfeita a demanda de información sobre o tempo, a sociedade exixe respostas a novas preocupacións. A meteoroloxía é fundamental para frear o deterioro do medio ambiente, colaborando na conservación de espazos naturais, na loita contra os incendios forestais e na implantación de novas fontes de enerxía. A bacía mediterránea é unha das zonas máis vulnerables ao cambio climático. A Axencia é a responsable das predicións deste fenómeno no noso país. A ela corresponde prever as futuras condicións ou escenarios climatolóxicos que nos agardan. Dentro do Plan Nacional do Clima, a súa función é elaborar estudos propios sobre o quecemento global e coordinar os demais traballos que se fan sobre esta materia. Así, a Axencia Estatal de Meteoroloxía convértese máis ca nunca na notaria do clima en España. O seu papel é situarse por diante do tempo, no continuo afán de protexer os cidadáns e mellorar a súa calidade de vida no planeta.